Concentración dos traballadores de Alcampo Vilagarcía convocados pola CIGA. Denuncian as súas condicións laborais poñendo foco na obriga de traballar en determinados domingos e festivos do ano. A problemática é que estamos abrindo festivos e domingos, que non hai necesidade de abrilos, pero que ademais nos cobramos a maiores, non hai algo porque nos incentive a traballalos. Entón nos obriga, ademais que son obligatorios, obliganos un determinado número de festivos e domingos ao ano. Aquí en Galicia abrense 10 festivos ao ano en total, en festivos e domingos. Nós temos a obrigación de traballar 5 e a nosa o que pretendemos é que non se abran eses domingos e festivos. Pero como a Xunta permite estas aperturas, defenden que polo menos se lles paguen a maiores, non teñen ningún tipo de incentivo, eso se lles dá o día libre que lles corresponde a cambio. O que nos demandamos é que por conciliación e demais non hai necesidade de abrir eses días, pero que si se abre, que sea totalmente voluntario e sobre todo que este pago, porque seguramente se estuvera pago, sobrarían voluntarios para traballar, porque non é xa que se nos paga como un día normal, sino que non se nos paga nada. Estamos traballando un domingo e un festivo gratis, a cambio de librar un mércores ou un xoves. Que se sea voluntario, o que se vaya voluntario, que tengamos ese incentivo, o C+, que nos hagan animar a ir, non a traballar gratis, porque realmente non traballamos por un día normal, nos perjudica a conciliación coa familia. O próximo día 2 de abril, Xoves Santo, terán que traballar para esa xornada, convocan folga. Vamos a facer unha xornada de folga por estas reivindicacións, porque vai ser o primeiro festivo do ano que vamos a ter que traballar xa gratuitamente. Tamén hai que recalcar que se traballa gratuitamente polo convenio que firmaron o resto de sindicatos, como son, sobre todo, FETICO, que é o mayoritario, UGT, comisións e demais, pero sobre todo FETICO, que é o que ten o as pola manga. E fan un chamamento á cidadanía que reflexione sobre ir de compras un festivo ou domingo. Sei que moitos clientes creen que nos cobramos algo a maiores e desconocen a problemática que temos. O convenio de grandes almacéns é o único que contempla traballar domingos e festivos sen incentivos. Ademais de Alcampo, acóllense a él outras grandes áreas como Carrefour, Ikea ou Leroy Merlin, entre outros.